Neste 2024, a Romaría Vikinga de Catoira cumpre a súa edición número 64. Celebrarase do 27 de xullo ao 5 de agosto e chega con varias novidades na súa programación. Participaron moitos colectivos sociais e culturais e non só participaron, senón que fixeron moitas achegas. Tamén é certo que temos que recoñecelo que non todas se poden realizar porque os cambios teñen que ser progresivos e continuos, é moi difícil implementalos todos de repente, non? Unha delas é o Viking Music, nome que engloba os concertos que se celebrarán entre o venres 2 e o domingo 4 de agosto. Dous deles serán no núcleo urbano de Catoira, en concreto na Avenida da Ponte. En anteriores edicións as actuacións celebrábanse na Alameda do Peirao, na contorna da zona do desembarco. Centra a nosa idea é que a romería aparte de acoller a miles e miles de turistas que veñen a visitala e que veñen a estar aquí, é que a xente de Catoira sexa o centro, non? As persoas que vivimos aquí sexamos o centro da romería. Outras das novidades son a estrea dunha feira medieval con postos de artesanía e a organización dun desembarco pensado para a cativada de ata 12 anos. Será o 5 de agosto, festivo local. Ese desembarco estará destinado a ese público infantil, acompañado sempre por unha persoa adulta e con todas as medidas de seguridade e con todos os requirimentos que unha actividade como esta precisa. O pregón lerase o venres 2 ás 8:30 da tarde e o sábado 3 ás 2 do mediodía celebrarase o xantar vikingo no Espazo das Torres. O día forte, como non podería ser doutro xeito, será o do desembarco. Celebrarase o 4 de agosto a 1. Que vai haber un ensaio a hora antes de facer o desembarco, é dicir, para que sexa o máis parecido a unha invasión, digamos, vikinga, non? É dicir, leválo a súa maior parecido á realidade. Ademais, está prevista a celebración de novos eventos deportivos, exposicións e outras iniciativas culturais.